Segundo as teorías de Galton, os caracteres físicos e psíquicos das persoas son transmitidos de forma hereditaria. Por tanto, realizando unha selección dos espécimes humanos máis actos para que procreen entre eles, ao tempo que segregamos a aqueles outros débiles mentais ou criminais e mantémolos en absoluto celibato, estaríamos contribuindo dunha maneira decisiva á mellora da raza e con ela á da propia humanidade. La mujer, en general, era un complemento del varón. Os filósofos, pensadores e a clase médica opinan que as mulleres non teñen capacidade intelectual. O patriarcado ten aproximadamente 6.000 anos de antigüidade e iníciase coa subordinación sexual das mulleres. Creo que non se inventou nada máis fermoso que a vida e que a esta na terra temos que encomendar o noso entusiasmo. Debemos educar as mozas nos dereitos matrimoniais e familiares da muller, para que esta deixe de ser considerada un simple instrumento de placer que o varón empregue ao seu antollo. Nadie había dado educación sexual. Créome esta religión porque é científica, esencialmente fermosa e satisface todas as ambicións do meu espírito. Y una chica sin experiencia ninguna habla de todo esto. Voume, mamá.